son Xavier, o monitor de tapices do Concello. Bueno, desta volta vamos a facer un pequeno tapiz nun tear de cartón, vale? Como vedes é moi gracioso, e agora explicamos como hai que facer. Primeiro facemos con un cartón un pequeno tear de 8 centímetros de ancho por 17 de alto, e facemos unhas rañuras cada medio centímetro. Vamos en todo o ancho do tear, arriba e máis abaixo. Bueno, unha vez feito o tear, escollemos 3 cores, vale? Con un deles vai a ser o que é a urda do tapiz, que é sobre o que sostén o tecido, e a base del para poder tecer. Collemos por a parte de atrás do tear, poñemos o fío e un fiso. Vamos á primeira rañura e vamos por cada unha así hasta chegar ao final. Vamos poñendo, non hai que saltarse ninguna. Vamos así hasta o final. Ao chegar ao final facemos como ao principio, collemos un cacho de fiso e o pegamos. Bueno, hai que ter en conta que como vamos facer o nudo turco, a urda que vamos a facer ten que ter números pares para poder facer os nós con facilidade. Entonces, primeiro o que vamos facer é, unha vez montada a urda, coller un fío de inicio, neste caso vai ser este amarelo tostado, e cortamos sobre 3 metros. Collemos unha agulla de lá, as que tengamos por casa, aunque sea un pouco grande para manexala ben, menos chega. Lebramos e a pasamos un pouco menos que a mitad, para que o recorrido non sea moi longo. E empezamos a facer o nudo. Atendede a posición en que están as las, porque este é o truco do nudo, vale? Ten que estar así. Metemos a agulla por debaixo da primeira urda e o pasamos polo medio e tiramos, agantamos para que non se desfaga. Agora botamos del, este o deixamos por remate, vale? Seguinte urda, agulla debaixo, a la que sale do nu é a que se move arriba, pasamos a agulla, vamos tirando moi pouco a pouco e apertamos outra vez. Seguinte urda, agulla debaixo da urda, alá hacia arriba, pasamos a agulla, sempre tratando de levar unha línea horizontal, outra vez, agulla debaixo, alá que sale do nudo, e vamos facendo así hasta chegar ao final. Bueno, chegados a este punto, agora vamos a empezar a tecer, propiamente dito, con tafetán, que é a base de casi todos os tapices, é o tafetán. E o tafetán faise, collemos unha ordimbre e deixamos a outra, e sempre é así, un sí, un non, un sí, un non, un sí, un non. Pasamos a agulla outra vez hasta chegar ao final. Tiramos do fío, aquí aguantamos para que non se nos meta nos lados, vale? Facemos un ángulo aproximado de 45 grados e logo facemos un arco, vamos ao medio e así vamos distribuindo o que é a trama. Ahora volvemos, antes estaba por arriba, ahora vai por abaixo, outra vez por arriba e por abaixo, facemos así
chegamos á esquina, aguantamos para que non nos meta aí, facemos o ángulo e o arco no medio e distribuímos, vale? Hai que golpear un pouquinho para baixo, poñemos os dedos para que non se vaya primeiro, hasta que non teñamos un pouco, hai que aguantar aquí abaixo, outra vez. Iba por arriba, ahora vai por abaixo, un sí, un non. Pasamos. Aguantamos aquí. Ángulo, arco. Abaixo. Distribuímos. Vale. Pouco a pouco vamos tapando a urtime. Non se pode ver a urda. Vale. Outra vez. Vai por arriba, agora por abaixo. Un sí, un non. Pasamos. Ángulo, arco. No medio e vamos facendo así hasta o final. Unha vez chegado aos 2,5 cm, rematamos o fío e facemos da seguinte maneira: pasamos a agulla detrás da urda donde vamos a rematar, todo para baixo, aí, e agora metemos a agulla outra vez detrás da urda e tiramos dela, simplemente isto, cortamos, deixamos isto para depois poder rematalo ben. E agora imos facer o que son estes flecos. Estes flecos é o que se chama nudo turco. E agora vamos a proceder a facerlos. Collemos, vamos facelo con dúas hebras de la e miden 9 centímetros. Collemos unha agulla, a metemos por a agulla, collemos a última urdimbre e metemos por aí a agulla. Mirade que teño agarrado por este coa mão. Vamos á seguinte urda, metemos por abaixo e aí xa temos feito o nudo. Vale. Os igualamos. Facemos igual no outro lado. Sempre metemos a agulla de dereita a esquerda. Apuntamos e agora a agulla xa nos queda frío. Colamos. Outro máis. Metemos a agulla entre estas dúas urdas, pasamos, esta aguantamos e tiramos dela. E vamos facendo outra máis. Aguantamos e damos a volta. Agora collemos outra cor e facemos o mismo. E vamos facendo así. Cada dúas urdas un nudo.